A investigación da atrofia muscular espinal terá un novo pulo. A Fundación Galiciame vende crear unha beca dedicada a este fin. O fondo está dotado con 50.000 euros e agarda conseguir repercusión internacional. Calquer persoa, médico, científico, tanto a nivel nacional como internacional, o único requisito, por así decirlo, que se poida respaldar con datos o que se vai a presentar. Todos os cartos proceden de doazóns de particulares ou dos diferentes eventos que se realizaron no último ano en beneficio de Galiciame. Con esta achega xa son ao redor de 100.000 os fondos destinados nos últimos 4 anos pola Fundación á investigación desta enfermidade. O que tocaba nese momento facer era sacar adiante a historia natural da AME en España. Era o único país que non tiña ese proxecto desarrollado. De feito, se termina en diciembre deste ano e se dá por finiquetado. Eran as bases para probar que Spinraza funcionaba. Era o que tocaba facer nese momento. Había esa cantidade de cartos que se adecuaba para poder sacalo adiante. Eso se termina e creo que agora toca abrir outro tipo de camiño. Un xurado formado por 4 profesionais será o encargado de escoller o proxecto gañador. Primaránse os que opten por vías diferentes ás que existen na actualidade, dirixidas fundamentalmente ao cromosoma 5Q. Isto é para crear ilusión, sobre todo seguir apostando nesta línea que empezou desde un principio, que foi, a parte de dar a coñecer a enfermedade, apostar por nós, polos enfermos, poder así transmitir un pouco de ilusión de que sí se pode e seguir creando esperanza. Na presentación desta beca, a presidenta de Galiciame recibiu o agarimo e apoio do Goberno de Cambados, a súa vila natal. As bases para presentarse a esta convocatoria xa se poden consultar na web da Fundación ou solicitalas no seu correo electrónico.